O BNG de Noia achegou unha serie de propostas a incluir no POS da Deputación da Coruña, entre elas un proxecto para dar continuidade ao saneamento de Usoño e a Toxeira, orzamentado en 40.000 euros, ou a mellora da entrada do casco histórico co empedrado da rúa ao carón do casino, a retirada dos elementos alleos na fachada do IES Virxe do Mar ou o acondicionamento dos xardíns Felipe de Castro. Propoñemos un proxecto por un importe de 48.000 euros para realizar o empedrado de toda esa fronte, de toda esa beira rúa, que mellorará todo o conxunto que supón esa entrada da vila nesa parte entre a Alameda e o casco histórico. Creemos que durante a próxima anualidade teránse que tanto quitar os elementos que distorsionan a visión da fachada do IES Virxe do Mar e ademais se terá que actuar tamén para mellorar a mobilidade e mellorar o aspecto histórico dos xardíns de Felipe de Castro. Unha maior accesibilidade e mobilidade son tamén o obxectivo dos nacionalistas a través dos proxectos de mellora da Estrada da Barquiña e un dos accesos a Valvargos. Hai unha actuación que consideramos moi importante, que é na Barquiña, nunha estrada municipal na que tanto a vía de acceso ao Colexio da Barquiña como a vía de acceso a varias empresas importantes do municipio. Trátase dunha estrada que está en moi mal estado e, polo tanto, creemos que pasando por ali autobuses e vehículos de alta tonelaxe non pode estar como está. Polo tanto, propoñemos esta actuación de 80.000 euros para renovar todo o que é o pavimento desta estrada municipal da Barquiña, que é tan, como dicimos, estratégica non só para a accesibilidade e a mobilidade das persoas, senón tamén polo acceso que supón a un colexio e a varias empresas. En este sentido da accesibilidade tamén propoñemos outra obra, neste caso máis pequena, pero non por iso menos importante, por un importe de 12.000 euros, na zona de Valvargos. Os nacionalistas condicionan o apoio á aprobación da proposta do Goberno Municipal que se debaterá a finais de mes a inclusión destes 4 proxectos orzamentados en 180.000 euros para executar con cargo POS que ascenden no IA a máis de 700.000 euros.